Abegondo prometía e foi moita expectación que espertou entre ambas dúas afeccións. Gozaron dun encontro intenso, moi disputado, iso si sen goles e con apenas ocasións para facelos. O Deportivo Bemail e o Racing xogaron a conter o rival, a maniatal o freal a creatividade. Así foi que a meirande parte do encontro disputouse no medio do campo. Dentro diso, o equipo local gozou de máis chegada na primeira parte, os ferroláns tan só optaron a dous disparos dende lonxe. Tras o descanso, pouco mudou a película, si tivo un guión moito máis igualado, pero o respecto e as precaucións mantiveron os futbolistas lonxe das áreas. Se acaso os protagonistas tornaron un xogo cada vez máis agresivo que freou o ritmo con faltas e cartóns. Dou recibiu o defensa local Iván González, que marchou expulsado no minuto 91, co 0-0 final. Foi o primeiro empate da temporada, pero o líder chegou na xornada 27. Sí, un empate que hemos acabado sufriendo mucho. Dominando nuestra área, pero el control del partido nos ha costado tenerlo. Que la línea que llevamos es boa, pero bueno, un empate, sacar un punto partido tal como estivo, pues yo miro bastante, bastante lógico. Ni frío ni calor en el vestuario. Estamos un poquito descontentos porque queríamos ganar y no pudimos ganar. Foi un partido moi especial para os irmáns Sergio Martínez, defensa do Racing, e Marc Martínez, porteiro do Fabril. E así son as críticas fraternas entre rivais. Pues la verdad que bien, igual tendría que haber estado expulsado. No, la verdad que bien. Hasta al límite, jugando al límite como siempre, la verdad que ha hecho un auténtico partidazo. Marc, poco trabajo. Sí, la verdad que bueno, nosotros no nos hemos encontrado en ningún momento. Sí que es verdad que hemos trabajado mucho, hemos hecho pues bueno, un buen partido en defensa. Ademais de irmáns, son compañeros de piso, foi esta unha semana diferente para eles. Bueno, llevamos tras semana un cachondeo, a ver quen ganaba, quen no, quen limpiaba, pero bueno, al final 0-0... No. E que queda, co empate, quen ten que limpar? Pues los dos vamos a tener que limpiar, como hacemos habitualmente. Ninguno de los dos ha ganado la apuesta, así que los dos tendremos que repartirnos las tareas.